Bos días, lectoras e lectores de Atlántico. Hoxe está connosco Antonio Durán. Morris, moitas gracias por vir connosco. A ti, por traerme, a vos. Hai nada, recibimos a nova de que vai estar premiado co Premio Labor Teatral Xiria da Mostra Internacional de Teatro de Cangas. A primeira pregunta é obligada, aínda que xa no comunicado de prensa incluían as pequenas declaracións, pero como é recibir ese premio a labor teatral? Porque é grande, non é o premio ao actor, non, senón labor teatral. Como é recibir ese premio? Bueno, a primeira conclusión é que estou maior, ou que son maior. Esa é unha conclusión evidente que teño que sacar. Non que estou, que son maior. A segunda, que é moi bonito e por eso me alegra tanto, é que, algunhas das cousas que fixen teñen que estar ben para que se fixen en mí e me premien esa labor, pero, claro, se boto unha vista atrás, ti pregúntame, porque non me apetece moito contar batallas de abuelo. Neste caso case obligado. Na propio comunicado de prensa recórdase esas iniciativas nas que participaste como Artello no ano 78 e outras moitas que no fondo supoñen un piar para logo poder recibir o premio, non? Penso de forma efectiva. Sí, claro, se boto a vista atrás, os comenzos eran os comenzos de todo, pero non porque nós fósemos moi importantes, sino porque non había nada. Non había teatro profesional, por así decirlo, xa o expliquei moitas veces. Empecé no instituto e, claro, aquel primeiro grupo Artello que viña doutros, chamábase Teatro Popular Galego, comezou no Club Juvenil en Teis, e eran os primeiros pasos que dábamos, non tanto para profesionalizarnos dun xeito real, económicamente, pudésemos vivir e tal, senón a nivel conceptual e de modo de vida. E foi algo co que eu me atopei porque non tiven esa vocación temprana que moita xente di que ten, pero eu non a tiven, non? Sí que non encontraba o meu sitio e facendo con un instituto atopei no teatro unha liberdade e unha forma de expresión que, porque ao mesmo tempo era moi divertido, fume quedando nel. Ao principio traballei moitas cousas, evidentemente, pero sí. Nese comunicado de prensa falaba de premio colectivo, aínda que é un premio que vai dirixido á súa figura. Sí. Por que pensa en premio colectivo? Porque claro, o ser un premio teatral a unha labor e a mostra, eu levo 46 anos na profesión. A mostra empezou fai 42 anos e realmente temos camiños paralelos e digo que un premio para todo aquel colectivo, eu o sinto así, non é que eu queira quedar ben, porque toda aquela labor sería imposible se non existise ese grupo que creou, que pelexou por elo, non? E entón sería totalmente imposible, non existiría naquele momento o Teatro Artello, nin eu, se non existise Roberto Vidal Bolaño en Santiago, Antonio Simón na Coruña, ou a Escola Dramática, Manolo Lourenzo, etc. Entón, por eso considero que o marxen de que se me premie a min en concreto, eu como actor non tería existido se non tivésemos ese colectivo cos que empezamos esa andaina hai tantos anos. Claro. Nas algunhas entrevistas tense referido vostede, non emprega esta palabra, pero sí que se sinte desterrado, podíamos dicir case, de Galicia. Non sei se tamén recibir estes premios dende a terra tamén axuda a reconciliarse coa situación profesional. Non, vamos a ver. Eu creo que algunha vez igual se me entendeu mal. A palabra desterrado non... Nunca empregou, non? Non, para nada. Sí que coincidiu que últimamente traballei máis tempo fora que aquí, pero sí que estou traballando moito aquí, pero con productoras a nivel audiovisual que son de fora. Non sei como explicar isto, pero sempre estiven totalmente conectado, ligado coa cultura aquí en Galicia
e vamos, proba delo é que eu continuamente, ainda que saia a traballar, volvo para aquí, en concreto para Vigo, Claro. porque é onde estou cómodo e é o meu sitio. Creo que é unha situación incluso ventaxosa o feito de que eu poda traballar fora despois de facer toda a miña carreira aquí, pero non para nada desterrado. E en todo caso, podería sentirme alonxado un pouco da política cultural que aquí se leva. Vale, Pero distinto. para nada da profesión, é un goce tremendo. Aínda vindo para aquí, pensaba, eu decía, joder, evidentemente que en algunha entrevista eu o dixen, sí que hai referentes moito máis importantes que continúan na primeira liña aquí en teatro, pero a súa pelexa é tan importante e lles ocupa tanto tempo sobrevivir que non que eu creo como te explicaría que empregan toda a súa enerxía, porque aquí hai xente que, vamos, é merecedora deste premio, pero tanto Ou máis que... ou moitísimo máis que a min. O que pasa é que Bueno. eu creo que nestos premios tamén se une a popularidade, se unen moitos factores, non? Sí. E despois o meu recoñecemento, o meu cariño total hacia os organizadores da mostra, que os conozco a todos e que supón para min, pois claro, un recoñecemento moi cercano, moi bonito. Claro, claro. Estás a piques de estrear este ano varios traballos nos que levas os últimos meses traballando, valga a redundancia. Penso que quizás o máis, corríxeme se me equivoco, que Monstro poda ser así o máis impactante o papel. Pois mira, casualmente, fíxate como é a vida, onte fixeron unha corrección de color en pantalla grande e me invitaron e fun vela. E sí, eu creo, para min é unha peli moi importante, distinta, porque é unha peli distinta xa no cinema galego, senón eu creo que a nivel de toda España non podo adiantar moitas cousas por non facer spoiler, pero é unha forma tan particular de contar unha historia con tanto cariño, profesionalidade, calidade, porque ten moitísima que, bueno, é un dos proxectos, digamos, dos últimos anos que eu gravei con máis cariño. Curioso. Sí. Cando, non sei se xa se sabe a data de estrea nos cinema. Non, porque acabaron de... Mira, estas correccións iban poñelas, iban facelas agora. Supoño que neste tipo de película que é moi de autor, moi visual, non quero adiantar cousas, sí. teñen que esperar un pouco a intentar conseguir un festival e aí abrir camiño, porque realmente é un cine de autor moi arriscado, potente. Andrés Goteira para min é un maestro como artista, con a súa actitude vital, un home que conta o que quere contar e non lle interesa nada máis, pero que conta con corazón, e, bueno, nesas andamos. Teremos que estar atentos, porque, dende logo, cando les o argumento, son moi interesantes. Sí, estar atentos. Bueno, pois mira, tan interesante que só podo decir o que eso sí que se dixo en entrevistas, é unha película que non ten diálogo, que non ten texto, e é unha viaxe dunha personaxe moi chula, aí o deixo. Menudo reto interpretar un papel sen texto. Sí, sabes que pasa? Que eu creo que o gran reto é a linguaxe de Andrés nesta película. O sea, para mí, eu vina e non me... O sea, sí que me podo ver tranquilamente, pasouse máis rápido, pero o meu personaxe forma parte dunha paisaxe na linguaxe de Andrés. Como moi contemplativa desde fora, de cara ao que eu interpreto, non? E entón é deixarte levar pola sensación do que el quere contar, das situacións, das emocións, un pouco que transmite o personaxe. Un personaxe que non ten nome, por iso digo que é curioso, é un personaxe anónimo. Sí, señor. Sí, está ben. Voltando tamén a mirada atrás deste percorrido polo premio,
Bueno, tes participado en teatro, cine, televisión. Non sei se hai algunhas personaxes das que gardes especial cariño, das que tiñas interpretado, ou ben porque costou preparar o papel especialmente, ou, bueno, pois polo contacto co público tamén, pola recepción da personaxe. Bueno, realmente, si son sincero, sempre o último personaxe que fas, por pequeno que sea, é o que te ocupa a mente. Claro. Pero si voto, porque pos toda a enerxía aí e sempre pensas que vas a descubrir cousas novas. Pero bueno, si boto a mirada atrás, sí que hai moitos, claro, desde aqueles personaxes de sketch de Celta sin filtro, pasando por pues, por Picnic, e despois en clásicos, claro, o Enfermo Imaginario me marcou moito, Calígula, Falstaff, hai personaxes moi importantes que uns levan nome propio e outros van dentro do propio espectáculo, non? Claro. Pero si eu teño como un recordo moi grato dos primeiros anos da creación colectiva, porque daquela moitas compañías nos embarcábamos en textos de creación colectiva e un dirixía, bueno, porque lle tocaba, bueno, Santi Montenegro en Artello, a verdade é que se quedou máis como director, porque tiña máis facilidades e para velo desde fora, pero era importante, porque era moi divertido, era un proceso de creación, de que vamos a tocar neste espectáculo, isto, joder, pues isto nos leva a isto, e ese sentido de participación era como, bueno, a mí me parecía moi bonito, moi creativo. Eu creo que en Artello fixemos un gran espectáculo no 90 e pico, titulábase Batea, e era un pouco como unha radiografía do país inteiro, representado en 6 monos que vivían nunha batea e que actuaban un pouco para o transatlántico no medio da ría, e era un pouco, facían a vida que facemos todos, desde ir á playa, ir a compra, aprender a falar, as cousas máis primarias, non? E bueno, así foron transcorrendo. Despois, a nivel teatral, tiven a sorte, traballei moito no Centro Dramático, os meus comenzos foron en Artello, e logo tiven a sorte nestes últimos anos desa chamada de Andrés Lima, que eu xa estaba como máis conectado ao mundo audiovisual e, bueno, pois deume a posibilidade de revivir as sensacións outra vez e de querer volver a empezar, joder, que é o malo, que non se pode volver atrás. Claro. É moi distinto vivir o teatro que o traballo do cine para un actor. É moi distinto, eu creo que é igual de importante, e eu creo que os tres medios son fundamentales e son igual de importantes. O que ocorre no teatro é un proceso psicolóxico duro de preparación, enfrentarte a un patio cheo de butacas, pero tamén é certo que o preparas durante meses, que sintes o equipo todo detrás, e que ti notas que estás comunicándote co público, incluso notas si vai ben, si vai mal, si engancha, si non engancha. Pero todo está controlado por ti. No cine, na televisión, máis no cine, a televisión o que che dá é moito oficio porque é rapidez, é dicir, é de hoxe para mañán, é salvar muebles continuamente e ao mesmo tempo poder ter moita creatividade, efectividade. Agora máis porque coas plataformas se consiguen gravar series en máis tempo, non a toda prisa como se facía antes, que era tremendo. Pero no cine tamén ten tamén existe esa experiencia parecida ao do teatro, porque se a ti te están collendo nesta situación cun plano corto, tes que saber de que xeito te vai ver o espectador e poñerte un pouco na posición, o sea, tes que sentir os dous lados, cousa que tamén no teatro sintes os dous lados, que ti estás sentindo o espectador no patio de butacas e vas reflexionando ti mesmo sobre o que estás facendo. No outro, ten unha dificultade grande porque efectivamente o troceas
troceas moito máis, pero no fondo ten que haber unha conexión coa cámara que é o que vai conectar co espectador e coa propia linguaxe, porque claro, no cine, no audiovisual, tamén se traballa, teatro se traballa moito en equipo, ensayando e dirixindo, dando notas ao acabar unha función, e no audiovisual traballase moito no directo, pero evidentemente tes a todo o equipo, porque tes os iluminadores, tes os de sonido, o director está pendiente no combo, pero ti tes que saber coller esas órdenes que che dá o director e situarte como te está vendo a cámara e intuir o espectador detrás desa cámara e ter que decir algo. Entón, non é fácil. Logo hai cousas que cando, pois, por exemplo, en teatro, se hai un silencio, hai unha acción, o espectador está te vendo en escena, co grupo, ou solo, coa escenografía, iluminado. Realmente a cámara a veces te taladra, o sea, traspasa, porque ti podes estar nun plano moi corto sin decir nada e o espectador é quen vai imaginar un montón de cousas que ti estés pensando. Enche polo medio. Claro, e ti tens que dar esa posibilidade, non? Bueno, a mí me encantan os 3 medios, de verdade. Pero sí é certo que o teatro dá unhas posibilidades de que te sintas dono do espacio, do que comunicas e tal, que é moi grande. Outro é un engranaxe dentro dunha linguaxe que pertence a todo un equipo. Moi ben. Me enrollo moito, porque non sei teorizar. Está ben. Está ben explicado. Tamén era da para unha tese doutoral, tamén é certo. Sí, hai xente que se explica mellor neso. Pero creo que todos sentimos o mesmo, Sí. Para rematar, conectando con Vigo de volta, hai unhas semanas podemos verche coas unhas pintadas, embalaídos de celeste. Bueno, ao final non pasamos a semifinais na UEFA. Como ve o equipo? Como ve o noso Celta? Bueno, pois eu creo que eu vexo ben, eu son dunha peña de Terra Celeste, outro día tivemos a comida. Eu creo que é unha temporada para enmarcar. Realmente o que tiña que conquistar o Celta ten un plantel, ten aí unha canteira magnífica e, sobre todo, o máis importante, que coa afición que se levantou nos últimos anos é difícil que un equipo descenda ou que se tambalee. Pero sí que nos deu unha pequena pájara estilo ciclismo cando se sube ao Tourmalet nestes 3 partidos, porque, coño, coa temporada que levamos foron 13 goles en 3 partidos, que isto parece balonmano, non? Pero sí, contentísimo e con Xiralde, o sea, o que máis placer me dá é entrar en Balaídos e ver a toda esa xente nove, rapaces pequenos, xente maior, estáse facendo unha labor polos colexios acojonante, co equipo. A cultura galega tamén. Sí, unha labor que deberían de estar facendo tamén a nivel teatral nos colexios, pero bueno, xa sabemos como son estas cousas, pero nada, eu estou encantado. Morris, moitísimas gracias por estar hoxe connosco e moitísima sorte neses proxectos. Estaremos atentos ás estreas. Sí, pues nada, moitas gracias a vos e nada, recordar que os premios son unha cousa que existen porque existimos nós, pero en si non teñen ninguna importancia. Moita humildade, gracias.